sortear público do alumnado. Por tanto, seguimos con éxito o mundo digital que xa está aquí e que vais a seguir movendo a moitísima. A iniciar a tramitación, que empezará unha primeira fase de consulta pública. Por tanto, fomos a pioneiros en regular a inteligencia artificial. Conseguiremos luz verde a iniciar a tramitación, empezará cunha primeira fase de consulta pública da chamada da futura Lei de Educación Digital, que vai regular todo o que implica a actual evolución e tamén a futura das novas tecnoloxías no ensino. Por tanto, queremos regular os dereitos e deberes de toda a comunidade educativa, alumnos, docentes, familias, ante esta nova realidade que vai vir, que xa está aquí e que vai evolucionar moitísimo, regular como ten que ser a comunicación digital entre alumnos e docentes fora do horario lectivo, regular o uso de ferramentas de inteligencia artificial na actividade educativa, previr as condutas contrarias á convivencia no eido digital, todo o que ten que ver coa grabación das clases e que se fai con ese recurso. Bueno, en definitiva, moitas cuestións do día a día que vanse ver moi afectadas por todo o que ten que ver coa utilización crecente das novas tecnoloxías. Como decía, empeza agora a tramitación desta lei, a previsión é que se aprobe definitivamente, a previsión é que antes de que remate este ano, depende das aportacións e do resultado das consultas, ou como moi tarde no primeiro trimestre do ano que ven.